Eglantine Jeff, fundadora de Save the Children, dixo que todas as guerras son guerras contra as nenas e nenos. Nenas e nenos de Mali, Sudán, Colombia, Yemen e Siria escribiron a través de Save the Children o seguinte manifesto no que expresan o que pensan da guerra e fan un chamamento aos dirixentes para que tomen medidas xa e para que os escoiten porque todas as guerras son guerras contra a infancia. Escoitade as nosas voces. Antes do conflicto podíamos ser nenas e nenos. No colexio aprendíamos e crecíamos, alí nos escoitaban. As rúas estaban cheas de delicia e felicidade. Nelas paseábamos e xogábamos. Acordábamos do que era vivir cando non existía o conflito armado. E sabemos que existe a posibilidade dun futuro de paz. Pero hoxe pagamos o prezo dunha guerra que é obra dos adultos. Temos medo, o noso patio converteuse en un sitio peligroso. Escondémonos baixo a mesa da cociña, oímos disparos, bombas e explosións. Obrígannos a deixar de ir ao colexio e a fuxir dos nosos fogares. Moitos de nós perdemos as nosas nais e pais, irmáns e veciños. Obrígannos a traballar e mendigar, e incluso a matar para sobrevivir. Casámonos sendo nenas e damos a luz a outros nenos. Tortúranos, secuéstranos, violanos, silencianos. Unha resposta que creemos que non merecemos. Imos a cama con fame, algúns nunca espertan. O noso presente e o noso futuro se detiveron. Nunca ledes as nosas palabras e os nosos soños. O noso futuro está en perigo. Exiximos que tomedes medidas xa. Nunca ledes as nosas palabras e os nosos soños. Oíde o que tenemos que decirvos. Escoitade a nosa opinión. Queremos que se poña fin á guerra. Non queremos oír ningún disparo máis. Fagamos do pasado unha ponte cara ao noso futuro. Soñamos con grandes cousas, para nós e para os nosos países. Imaginamos as nosas nacións en paz, un lugar onde chegamos ao centro de todas as decisións, porque somos o presente e o futuro dos nosos países. Incluso durante a guerra soñamos con un país onde os nenos e nenas podían pasear seguros, polo barrio e ir ao colexio sen sufrir ningún tipo de violencia. Un lugar no que haxa cines e parques, electricidade para que poidamos ver a televisión. Todo isto non debería ser soños, debería ser a realidade. Temos dereito a todo elo. Como dirixentes, debedes cumprir con este deber. Facemos un chamamento aos líderes mundiais para que aseguren de que poidamos ir ao colexio, xogar e sentirnos protexidos, en todo momento. Pedimos aos dirixentes que cambien as armas por libros, as balas por lápiz, os enfrontamentos por xogos, os llantos por sorrisos e o oído por amor. Lles pedimos que regalen un sonriso a todas e cada uno das nenas e nenos. Lles rogamos que nos devolvan a paz, que se comprometan a protexernos e que nos prometan unha posibilidade de desenvolverse. Lles pedimos ás dirixentes que nos dean as oportunidades que nos permitan sacar o mellor de nós mesmos. O noso futuro está en perigo. Exiximos que nos tomedes medidas xa. ¡No! ¡Ah!